Hola. Hola, bonito. Blanco. Hola. Ah. Hola. Aunque yo me muera, donde yo me encuentre rogaré por tu alma. Oye, traicionera, aunque yo me muera, donde yo me encuentre rogaré por tu alma. ¡Vámonos! ¡Vámonos!
mi Sana Juana, que yo te quiero. Vente mi Sana Juana, vente mi Sana Juana, vente mi Sana Juana, que yo te quiero. Zapatean quemando candela, unos que llegan y otros se van. Voy caminando por la plaza, le pregunta si mi perro es Quintela. Él dice que feliz en la montaña, que hace mucho tiempo que no sale. Él dice que feliz en la montaña, que hace mucho tiempo que no sale. ¿Qué le estará pasando al pobre Rubén? Que hace mucho tiempo que no sabe. ¿Qué le estará pasando al pobre Rubén? Que hace mucho tiempo que no sabe. ¡Cantamos! La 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 la, la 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 la, la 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 la
Señoras e señores, ladies and gentlemen, damas e cabaleiros, benvidos ao espectáculo máis increíble, espectacular, tremendo, exagerado. Gracias, moitísimas gracias por estes aplausos e berros tan inesperados e tan espontáneos. Damas e cabaleiros, Oye. Contamos gracias á organización que a súa presencia. Señor alcalde, moitas gracias. Francisco, vou pedir tamén que suban ao estrado os nosos convidados televisivos, o Gran Pacheco, María Mera e Pepe Capelán do Malicia Noticias, que hoxe está en directo en breves horas no programa Malicia Noticias. Para aquí Pacheco, para esta punta de aquí. María, aí ao lado do alcalde e ao lado de aí, entre o alcalde e Pepe tamén, que serán nomeados parella do ano. Señoras e señores, a grandísima e grandiosa, queridísima e por min respetadísima e amadísima tamén, hai que decirlo, María Mera, como todos os recordamos e a recordamos, que me dicía hoxe, Xacobo, hai xa moitos anos de eso. Falábamos de Matalobos. Quen non acorda María Mera e Matalobos e outras moitas cousas máis? Verdad, María? A ver, vamos a ceder o micrófono. Contanos un pouquiño, María. Moi boas tardes a todos. Antes de nada, moitísimas gracias
por convidarnos, tanto a Pepe como a min, a Pacheco, a todos. Estamos encantados de estar aquí, xa que vamos aquí desde a mañán, e a verdade é que levamos toda a mañán recibindo moito cariño, así que moitas gracias. Como ben di Xacobo, nós somos do mesmo concello de Boqueixón, conocémonos hai moitísimos anos, e para mí é sempre un placer estar onde está el. E nada, que queres que conte un pouco do que eu fago, do Sí, que fixe? contanos este último proxecto que está a punto de salir do Sí. forno na televisión de Galicia que se chama Valquiria. Motel Valquirias, Motel tens que apuntar Valquirias. por aí. A Bueno, ver. comecei en Matalobos, logo estiven en outras series como Faro, Dalia Modisto, Sabor das Margaritas, que sabedes que foi a primeira serie que se fixo en galego para Netflix, e agora acabamos de rodar unha serie que se chama Motel Valquirias, que vai salir tamén na galega. María, pásale o micrófono a Cebola, como chamamos a Pepe Capelán. Porque eu a Pepe quero lle preguntar unha cosa. A ver. Bueno, saben que Pepe vive en Arteixo, Sí, vivo en que Arteixo. traballa en Ordes. Nada, estou a medio camiño, está unha maravilla. Está a medio camiño, e se en medio camiño ainda lle metemos un cabrito. A mí, cando me dixeron que era a Feira das Nenas, mire que levo vindo anos a Feira das Nenas e sigo solteiro, macho. Manda, É carallo. que, isto é que non ten explicación, xa a miña nai xa me deu por imposible. Pois a ver hoxe, porque máis eu vexo... Te vas ao micrófono, acércalo un poquito máis. Aí. Cuidado, hai unha voz aí.